Saudando moi positivamente que se teña recomposto a cooperación institucional no seo do Instituto Feiral de Vigo, como se evidenciou no seu padroado celebrado no día de onte, e agardando que se poña punto final ás disputas partidistas dos últimos anos, desde o Bloque Nacionalista Galego cremos que a definición do novo plan estratégico do IFEBI é unha grande oportunidade para dimensionar como principal referencia no turismo mise, no turismo de congresos, de feiras, de exposicións e tamén de grandes eventos. Neste sentido, desde o BNG vamos trasladarlle formalmente ao padroado a proposta de que no plan estratégico se inclúa como unha liña de actuación a mellora das instalacións do IFEBI co obxectivo de que poida albergar a realización de grandes concertos. Trátase de optimizar o uso dun recinto en grande medida infrautilizado e de aproveitar o seu grande potencial para desta maneira desbotarmos de maneira definitiva a delirante idea de arrasar con 25.000 metros cadrados de bosque na Barroca, en Navia, para edificar o Vigo Arena. Un proxecto que, compre lembrar, foi legalizado pola porta de atrás polo goberno de Abel Caballero cunha modificación na aprobación provisional do novo plan xeral coa oposición do bloque en a que se impediu a veciñanza poder formular alegacións. Insistimos en que para que Vigo conte cun recinto fechado para grandes concertos e eventos artísticos non é necesario destruir un espazo natural de enorme valor ambiental. A tarefa é outra. A tarefa é poñermos a punto o IFEBI, mellorando, modernizando e dotando técnicamente as súas instalacións e tamén cunha mellora nos seus accesos e da súa conexión por autobús e aumentando ao tempo a capacidade do aparcamento para o que volvemos suxerir que se acorde o uso do parking do propio aeroporto de Peinador, que durante a maior parte do tempo está desocupado, para estacionamento durante a celebración de concertos e grandes eventos no IFEBI, como se fai xa, por exemplo, durante Conxemar. A cidade non necesita dilapidar inxentes cantidades de recursos públicos para construir unha especie de mausoleo de caballero para grandes concertos. Non precisamos unha mini cidade da cultura en Navia, senón o que compre é aproveitarmos ao máximo infraestructuras e dotacións que xa existen.